Moi boas noites, señoras e señores. Benvidos a esta programación especial de Telelugo adicada á noite electoral do 25 de setembro. Noite emocionante, a pique xa de rematar o escrutinio de votos. Pero nos imos a tomarnos con calma para analizar os resultados que aconteceron nesta xornada electoral, como digo. Nesta xornada que nos acompañan compañeiros que lles paso a presentar, compañeiros e analistas. Por unha banda, o xornalista do xornal El Progreso, de Diario El Progreso, Arsenio Coto. Boa noite, Arsenio. Boas noites. Benvido. Está con nós tamén Carmen Cruzado, que é a directora de Faro Norte Comunicación na Mariña Luguesa. Boa noite, Carmen. Hola, boa noite. E está tamén, boas noites, a Pablo Vázquez Sande. Pablo Vázquez Sande é profesor de Comunicación Organizacional da USC, na Universidade de Santiago, no campus de Lugo. Boa noite, Pablo. Boa noite, Paco. Antes de nada, que é isto de comunicación organizacional? Pois aí o que analizamos son as estrategias de comunicación que teñen as distintas organizacións, poden ser políticas ou non, e un pouco analizamos o que son esas estrategias, esas técnicas e demais. Bueno, pois poquinho a pouco iremos aproveitándonos tamén da sapiencia de Pablo para comprender de alguna maneira os datos que están a acontecer ahora mesmo. Posiblemente moitos de vostedes xa saben que, e a primeira pregunta que lles fago aos compañeiros, parece ser de principio, como primeira lectura, que as enquisas que até hoxe se realizaron, bueno, poden recuperar aquilo que perderon tantas veces, non? De principio. Pois se atinan en Galicia, teñen un éxito garantizado, porque hai que darse conta que en Galicia é difícil que unha sondaxe sexa efectiva, porque a xente é moi maior, hai moita dispersión xeográfica, e en terceiro lugar, como somos os galegos, eso de que non sabemos se subimos ou baixamos. Entón, se aquí atinan, teñen o traballo máis doado para o resto de España, non? Preguntaba isto porque parece que se confirma, estamos moi preto de achegarnos ao 100% do escrutinio e confírmase a maioría absoluta do Partido Popular. Iremos tamén desmenuzando os datos. Carmen, cal é a túa primeira lectura? Bueno, pois a primeira lectura hai varios vencedores e parece que un claro perdedor, que sería o Partido Socialista. Agora mesmo, vendo co 86,51% dos votos escrutados, o Partido Popular pois revalidaría esa maioría absoluta, mellorando os resultados das pasadas eleccións, con 42 deputados, 14 tería en Marea, 13 o PSDG-PSOE e 6 o Bloque Nacionalista Galego, que se mantén aí moi ben, porque aí sí que é verdad que algunhas das enquisas que se estiveron facendo, sobre todo durante a campaña, non daban nada polo BNG. Entón, eu creo que se mantén aí moi ben e, bueno, estamos vendo que Marea ten 229.000 votos e o PSDG-PSOE 221.000, 13 escanos. Parece ser que aquí sí estamos diante do sorpaso co 86,51% escrutado e non sei se vai a variar moito xa esta noite. Pablo Vázquez Sande, unha primeira lectura. Pois a miña primeira lectura sería que a noticia é que non hai noticia, porque por unha banda o Partido Popular consegue esa maioría absoluta que daban todas as enquisas ou case todas as enquisas, e pola outra producese ese sorpaso. Para min é certo que o BNG non vai entrar no goberno se os resultados non cambian, e é moi complicado que se procese dese equilibrio de 4 deputados que necesitaría para perder o PP para que chegase ao goberno unha coalición. Pero de todos os xeitos o BNG fixe unha campaña, eu creo que un planteamento moi acertado, e aí están os resultados. Simplemente perde un deputado. Se comparamos os resultados do ano 2012, o BNG tiña 7 escanos no Parlamento e agora pasa a ter 6 ou 87% do escrutinio. E iso creo que, pola estrategia que plantearon durante a campaña, fixeron unha estrategia moi combativa, non só co Partido Popular, senón tamén con En Marea, sendo conscientes de que por aí tiñan unha posible fuga de votantes, non? Estamos facendo unha primeira achega ao que está acontecendo na campaña electoral. Lembrolles que non están pechados os datos, si avanzan con moita rapidez, hai que decilo. Estamos a piques de chegar ao 100% do escrutinio, que obviamente terán noticia. Voulles explicar a dinámica, moi breve, de como vamos a levar esta programación. Quero facer moito fincapé en que vámonos centrar moito na provincia de Lugo, na nosa provincia. Iremos por concellos senlleiros a hora de indicarnos a tendencia de voto, bueno,
pasaremos, se non por todos, por gran parte deles. Tamén botaremos un vistazo ao resto de Galicia e chegaremos a Coruña, Pontevedra, Ourense e recabaremos, por suposto, en Lugo para intentar comprender o que deu de sí a xornada electoral. Creo que dende realización nos informan de que temos un gráfico que nos van a mostrar, que van a poder contemplar vostedes tamén cales son os resultados por partidos xunto con votos en este momento. Si así é, inmediatamente pasaríamos a chegarnos ás provincias como da Coruña, en primeiro lugar, e suliñar, eso sí, que se confirma a maioría absoluta do Partido Popular. Imos manter unha charla, xa lles digo, tamén con nosos compañeros, que pode ser a partir deste momento no eido que vosotros, digamos, consideres oportuno, que é o que máis vos chama a atención. Si credes, por exemplo, comezamos por Galicia, datos globales, non sei, Carmen, Pablo, Arsenio. Aquí hai que ter en conta unha cousa, que aquí confírmase o que é a historia das eleccións autonómicas en Galicia. O PP son as 10º eleccións e son as 10º eleccións nas que o PP, antes Alianza Popular, é o partido máis votado. En esas 10 ocasións, en 7, obtivo a maioría absoluta, co cal o PP en Galicia xoga na casa. Isto ven a reafirmar eso, que non hai uns grandes cambios, e despois, cando comentábamos o do bloque, eu coido que o efecto Pontón notouse. Coido que a candidata conseguiu que a caída non fora tanto como se presumía e que non pesaran as siglas, porque coido que nestas eleccións as siglas tamén se moveron de un lado a outro dependendo do interese de cada partido. Creo que xa temos a gráfica preparada para que podan contemplar vostedes. Nos imos a seguir analizando. Aí a temos donde parece ser que se confirma. Estamos a falar dunha porcentaxe de 85.1, 42, 14, 13, 6. Tal e como estamos, casi que se poden confirmar. Carmen, como ves? Eu que decía antes, eu creo que sí, falaba Arsenio e falaba tamén antes Pablo da campaña. Eu creo que foi unha campaña bastante descafeinada, que xogaba bastante a favor de Feijóo, do candidato do Partido Popular, porque durante 4 anos prácticamente no Parlamento de Galicia, desde o meu punto de vista, non houbo excesiva oposición. E logo hai que ver que os outros candidatos, os seus rivais, foron elegidos prácticamente a última hora, despois de todos os avatares polos que pasaron o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, En Marea, que tuvo un candidato a última hora. Bueno, pois Feijóo, ao final, eu creo que xogaba en ese sentido con un pouco de ventaxa. Desde que está no goberno da Xunta de Galicia, bueno, pois van 4 ou 5 candidatos, secretarios do Partido Socialista, outros tantos do Bloque Nacionalista Galego. Quero dicir, eu creo que xogaba con ventaxa neste sentido, desde o meu punto de vista. Hai un dato, Pablo Vázquez, cando menos a moita xente lle resulta chamativo. A que crees que é debido ese incremento de votantes, esa porcentaxe? Estamos a falar que no ano 12 prácticamente 55% de votantes e pasamos casi 9 puntos superando eso, non? Sí, moitas veces oítase dicir que a política non interesa, que os cidadáns están moi cansados da política, e pode ser certo que haxe ese malestar, pero ao final a xente sí que se moviliza. En este caso, as estrategias de campaña tamén do Partido Popular foron moi acertadas nese senso, porque tiraron moito do que é a situación nacional. Tanto se lembrades o BNG como o Partido Popular, no que foi ese debate inicial de campaña, falaban de que a situación nacional era a que era. Todo o mundo falou desa situación, creou un contexto, creou un marco no que a xente tiña moito medo a que non houbera, digamos, unha maioría suficiente ou a que se reproducise esa ingobernabilidade ou esa dificultade que hai agora mesmo en España para alcanzar un pacto de investidura. Entón, eu creo que eso foi un factor que influiu. Estamos falando, como dicía Paco, dunha suba moi considerable, son 9 puntos de participación. Estábamos no 55 e pasamos a un 64 e de feito, o que dicía agora da situación nacional, mesmo no mailing, esas cartas que nos mandan a casos políticos para pedirnos o voto, varios deles facían referencia á situación nacional que se vive. Decía, sí, claro, esa participación que é chamativa. Un dato, hoxe tamén se celebran as eleccións en Euskadi
En Euskadi a participación foi do 62%, 2 puntos menos que en Galicia, que eso coido que non pasou ningunha cita electoral ata de agora, non? Temos a gráfica preparada da provincia da Coruña. Vamos a facer un repaso tamén ás provincias limítrofes, insisto, para posteriormente centrarnos un pouco máis na nosa provincia de Lugo. Hai un dato moi curioso, porque me parece que hai que consideralo e telo en conta. A provincia de Lugo perdeu un diputado. Pasamos de 15 a 14. Ese diputado gana a provincia da Coruña. E ese diputado, polo que estamos a ver, gana tamén o Partido Popular. Moitos non daban precisamente ese resultado. Decía Arsenio Coto nun pequeno análisis que facía anteriormente nunha das súas intervencións que Galicia é unha sociedade conservadora. Axuda a que sea máis conservadora e fago esa pregunta, a situación que se está a vivir no Estado, o foco que se lle pon a Galicia ahora mesmo? Evidente, o sea, estáse, como comentaba Pablo, durante a campaña incidiuse, sobre todo por parte do Partido Popular, ese desgoberno que hai a nivel nacional, evidentemente ante unha situación de preocupación, de incerteza e demais, normalmente os cidadáns optamos pola vía do medio, non? Manternos como estamos, que nos deixen como estamos, non? Primeira e rapidísima lectura dende Ferraz. Miraránse con lupa estos resultados? Pois non o sei. Coido que eles tampouco saben. Sí, desde logo, parecía que Galicia e Euskadi, que onde o PP, o PSOE é a cuarta forza, baixou a ser a cuarta forza, e o PP, cos baixos resultados que adoita ter en Euskadi, casi ten os mesmos, de feito, daños os mesmos escanos. Entón, si se di que Galicia, sobre todo Galicia, polos partidos de ámbito nacional, que era unha especie como de laboratorio do que vai suceder en España nos 2-3 meses que temos por diante, non, ante esas hipotéticas eleccións do 18 de decembro. Lectura, Carmen, a este respecto. Bueno, falábamos da provincia da Coruña, bueno, pois o Partido Popular ten un escano máis. As Mareas, eu creo que, bueno, era unha aposta bastante forte despois de ver que estaban gobernando na Coruña, en Santiago de Compostela e tamén en Ferrol, e, bueno, creo que non é para tanto o resultado que acadaron se temos en conta eso, que están gobernando en esas tres cidades tan importantes da nosa comunidade. O Partido Socialista baixa un escano e o BNG na Coruña tamén se mantén. Incrementase a distancia entre a Marea e o PSDG-PSOE, supera os 11.000 votos ahora mismo, co 91% escrutado. Por fin, eso que se falaba do sorpaso vai a acontecer, a lo menos se nos temos os resultados que estamos a ver. Unha pregunta, non é pregunta trampa. Contemplamos que na pasada legislatura o señor Feijóo e o señor Beiras non tiveron unha relación exquisita na Cámara Galega. Como pode ser a relación Feijóo-Luís Villares? Home, penso que son perfiles moi diferentes. O perfil de Luís Villares, e de feito, el reivindica moito a súa condición de xuiz e ten un ton moito máis moderado, digamos, menos exaltado do que pode ter Beiras, entón eu penso que as relacións poden ser máis cordiais. Unha cuestión da que falábamos antes, da provincia de Coruña, hai un matiz que creo que é importante para interpretar os resultados, que é quen era o cabeza de lista do PP pola Coruña. O cabeza de lista nestas eleccións era Diego Calvo, era unha persoa que tivo poder institucional ata aí foi presidente da Deputación, e iso deulle moita visibilidade, moito coñecemento nos cidadáns, que é un factor fundamental para que poidan elixir un político que sexa coñecido por eles, non? Bueno, pois estamos a analizar os resultados, pasamos inmediatamente, e inda que posteriormente podamos regresar para volver a peculiaridades, ímonos á provincia de Pontevedra. Na provincia de Pontevedra acontece algo semellante e ademais con un análisis a fondo que hai que facer, porque aquí sí que a lupa de análisis electoral tense que facer con moita lectura, con moita calma. Estamos sorpaso tamén na provincia de Pontevedra, o Partido Popular 11 escanos, en Marea 5 e, atención, o Partido Socialista 4. Por que digo isto? Porque fago fincapé. Porque o número 5 do PSDG-PSOE na provincia de Pontevedra
Como ben é sabido, é o sobriño do señor alcalde, señor Caballero, Abel Caballero, donde as relacións non son precisamente excelentes. Non sei se familiarmente o son, pero cando menos ideolóxicamente dentro do seu partido está demostrado que non o son. Aí temos a gráfica que nos están mostrando dende realización. Todo indica que o PSDG tamén leva un bacatazo importante na provincia de Pontevedra. Cavilades que don Abel Caballero fixo todo o posible polas súas siglas? Non. Axudar eu creo que non lle axudou, todo o contrario, me dá a min. Xa para entrar directamente esa sensación así, para ser así claros, eu creo que non lle axudou para nada. Bueno, pois eso, estuvo sempre aí mantendo as tiranteces tanto coa dirección regional como coa dirección estatal do Partido Socialista, e creo que a súa actitude para nada axudou e os resultados están aí, o sea, pasan de 5 deputados a 4 e o seu sobriño e rival quedase aí as portas. Sí, ademais en Vigo, onde Abel Caballero nas últimas municipais arrasou, acadou maioría absoluta, o PSOE, o PSDG-PSOE é a terceira formación por detrás de PP e de Marea, non? É evidente que Abel Caballero non se mollou nestas eleccións. Tamén coido que Abel Caballero hai que telo en conta, sendo o alcalde que máis que obtivo un maior respaldo nas eleccións municipais e que é unha persoa que ten un certo peso dentro do partido, eu penso que en Galicia a dirección, a dirección actual non hai dirección, que hai unha comisión interina, pero que se debería ter un pouco máis en conta por ese peso que ten. Coido que el, que é unha persoa que sempre se expresa dunha forma, digamos, forte, e que presume de vigués, e que presume de eso que moitos votamos en contra de como nos movemos en Galicia, que dos localismos, pois ao mellor o PSDG-PSOE, a dirección do PSDG-PSOE, cando teña, sí debería mirar cara a Vigo, non deixa de ser a cidade máis pobre da Galicia tamén. Pablo? Sí, é certo que hai unha diferencia no caso de Vigo. Hai 4 anos tiña un 24,5% e agora é un 22,6%, son 2 puntos de diferencia, pero que, por exemplo, estamos falando de que caeu 4 puntos ao índice de voto ao Partido Socialista. Entón, é certo que o efecto Abel Caballero se pode notar, pero penso que non foi tan definitivo como podemos crer, vendo, por exemplo, que a cidade de Lugo o PSOE baixou 4 puntos e en Vigo 2, e a media de Galicia pois similar. Hai 4 anos tiña un 20,6% dos votos e agora ten un 18 prácticamente. Quer dizer, movémonos nunhas cifras moi similares entre o que é Galicia e Vigo, quer dizer que non hai esa diferencia tan grande. Sí, pero non deixa de ser un varón. Non deixa de ser? Non deixa de ser un varón dentro do partido, se podemos utilizar esa expresión. É unha persoa que, aínda que non se poden comparar as eleccións municipais coas eleccións autonómicas, porque é evidente o que pasa nas cidades, pero sí que ter unha persoa con ese tirón é aproveitala ou non aproveitala. Neste caso, entendo que foi el que non se deixou aproveitar, se me permite a expresión. Claro, pero o PSDG decidiu prescindir del, aceptou que non estaba, e os resultados non son tan malos, o mellor, como cabería esperar. O mellor cabería esperar que o batacazo en Vigo fose moito máis aló do que en realidade foi. O sea, digo, vendo as cifras, eu probablemente agardase que fose máis grande a diferenza do que ao final foi. Bueno, aquí estamos falando de Abel Caballero en concreto, estamos falando dos datos de Pontevedra, pero a min dame a impresión que, en xeral, o que son eses cargos públicos máis representativos do PSDG-PSOE nas diferentes provincias e, sobre todo, nas diferentes cidades, coido que tampouco se mollaron moito nesta cita electoral. Agás, tal vez, a alcaldesa de Lugo, que si máis ou menos se lle viu participar na campaña e demais, eu penso que foi máis unha campaña do candidato de Leiceaga coa súa xente máis próxima que votar man dos cargos públicos do partido, non? Foi unha campaña tan descafeinada, quería decir que hai xente coa que eu me atopei en algunha ocasión pola rúa e en outros casos me contaron que fai como 10 días, 7, non sabían que había eleccións hoxe. O sea, quero decir que foi así de descafeinada desde o meu punto de vista, o sea, non sei, a publicidade, por contalo e por decirlo de alguna maneira, nos medios de comunicación apareceu xusto os últimos días, restrinxiuse todo eso moitísimo máis e, bueno, eu creo que a xente, pois eso, non sabía, non tiña moi claro que iba a haber eleccións no día de hoxe, e estamos falando non de xente de 70 anos, sino de xente de 20 e pico, 30 e pico anos. Pero aí tamén pode estar o cansancio dos cidadáns, non? O sea, desde decembro do ano pasado ata este próximo decembro, se non cambian as cousas, votamos 3 veces. Bueno, 3 veces a nivel nacional, mas esta 4, non? Entón,
Claro, eso non deixa de cansar a xente. Despois eu creo tamén que casi todo o mundo daba por feito que Feijóo ia revalidar a maioría absoluta. Entendo que eso tamén ten un efecto para, digamos, para certa xente que ao mellor non coincide coa súa ideoloxía, que iría a votar a outra formación política e que ao mellor prefire quedarse na casa, porque hoxe non lle podemos votar a culpa, e ademais a participación medrou, non lle podemos votar a culpa ao tempo, como facemos. Claro. Si se para a pensar moi pouquiño, daránse conta que todas as provincias, de alguna maneira ou outra, teñen algunha peculiaridade. Estamos a falar de Pontevedra, Abel Caballero, logo iremos tamén os concellos gobernados polas mareas, que... moi ben. Acábame de informar ahora mismo que temos en directo o voceiro no Senado do Partido Popular, don José Manuel Barreiro. Señor Barreiro, moi boa noite. Non sabemos se nos escoita. Sí, eu escoito perfectamente. Moi boa noite, ahora escoitamos a vostede tamén. Cal é a súa valoración de resultados das eleccións galegas, señor Barreiro? Bueno, forzosamente moi positiva, non? Porque o Partido Popular non solamente revalida a súa maioría absoluta, sino que casi con toda a seguridade vai se ver incrementada, non? E, por lo tanto, eso creo que é unha gran noticia para Galicia. É unha gran noticia para Galicia porque é afianzar a estabilidade, é afianzar o proceso de recuperación, é, en definitiva, unha garantía de futuro para Galicia, non? Por lo tanto, eu diría que é un éxito colectivo de todos os galegos, liderados por Alberto Núñez Feijóo, e desde aquí eu tamén quero transmitir desde a provincia de Lugo a nosa felicitación, porque é moi boa medida este resultado é fruto do traballo que leva facendo ao cabo destes 8 anos e do proxecto que foi capaz de presentar para os próximos 4 anos. Eu creo que é unha moi boa noticia para Galicia e creo que tamén moi boa noticia para o conxunto do país e para o papel que Galicia ten que desempeñar no conxunto de España. Señor Barreiro, outra lectura que tamén podemos facer, cal fai vostede o seu partido do sorpaso? A Marea supera o PSOE en diputados e en votos. Bueno, eu creo que isto é fruto da política que ven facendo o Partido Socialista nos últimos tempos, non? Tanto en Galicia como a nivel nacional. É o resultado desa... É dicir, o Partido Socialista, levámoslo dicindo durante moitas ocasións, ten abdicado dos seus principios fundamentais, non? Ten abdicado da defensa dos principios constitucionais. Dicir que este Partido Socialista non se parece en nada ao Partido Socialista que defendeu sempre os principios e os valores recollidos na Constitución e, polo tanto, claro, a xente cando quere optar por posicións rupturistas, pois non vai ao Partido Socialista, vai, en definitiva, a este tipo de partidos como son en Mareas, vai ao populismo. En todo caso, eu creo que eso é malo, eu creo que eso non é unha boa noticia e a mí gustaríame que servise, se se puidera sacar algunha conclusión positiva, pois que servise para que houvese unha reflexión interna importante dentro do Partido Socialista e que o Partido Socialista volva aos principios que o fixeron sempre un gran partido, un partido que gobernou máis de 20 años neste país, non? Don José Manuel Barreiro, xa para rematar brevemente tamén, fai vostede algunha lectura ou atisba vostede algún cambio na actitude dos dirixentes do Partido Socialista a nivel nacional? Bueno, non me atrevo a establecer ningún tipo de posición, pero en todo caso creo que sí deben extraer conclusións, o que dicía antes, e facer reflexións. O resultado que o Partido Socialista acaba de ter no País Vasco creo que lle leva tamén a facer esa reflexión. O resultado que o Partido Socialista vende a ter aquí en Galicia, quedando por detrás de Podemos, de Mareas, pois creo que tamén debe levar a unha reflexión os seus responsables e moi en particular o señor Sánchez. E confiemos, insisto, que a responsabilidade, que o interese xeral, que primo o interese xeral por riba do interés particular e do interés personalista e que, de alguna medida, estas eleccións, tanto en Galicia como no País Vasco, podan contribuir a elo. Don José Manuel Barreiro, voceiro do Partido Popular no Senado, moitísimas gracias por atender a Telelugo. Moitas gracias, foi un placer. Que vos parecen as palabras do señor Barreiro? Optimistas 100%? Algúna valoración? A situación é para ser optimista, eu penso, non? Estamos a falar de que Feijóo revalida a súa maioría absoluta por segunda vez, é dicir, un terceiro goberno, a única maioría absoluta que hoxe en día hai en España. E estamos a falar de que medra dous puntos, o que o voto que recolle o Partido Popular pasa de un 45,8
a un 47,7, eu entendo que é unha situación para ser optimista e, bueno, el ten contribuído, dende logo, a este proceso con o noso papel de voceiro no Senado. Hai un pequeno cambio, pero, bueno, que é importante subliñalo, o 94,36% do voto escrutado, Partido Socialista e En Marea igualan en número de deputados, 14 cada un deles, non así en número de votos que o supera En Marea, pero agardaremos tamén o resultado final do escrutinio. Estamos na provincia, estamos analizando un poquinho por provincias para, insisto, posteriormente centrarnos moi a fondo na provincia de Lugo. Estábamos na provincia de Ourense. Creo que tamén temos o gráfico que nos vai mostrar os resultados que están a acontecer na provincia de Ourense, con 96% de voto escrutado. Tamén importante a subida do Partido Popular, logo, ademais, desa polémica co señor Baltar. Que pensades aquí? Cal é o que aconteceu? Ou non aconteceu nada? É evidente que o caso Baltar non tivo ningunha incidencia nos resultados electorais. O Partido Popular, coido que nos últimos días fixo fincapé en Ourense para... Eu coido que ali focalizou un pouquiño ese posible temor si tiña a poder perder a maioría absoluta e, desde logo, o efecto Baltar, que é unha cousa no que tamén, por exemplo, incidiu moitísimo Luís Villares, aquí o mércores cando estivo no mitin de Lugo. Foi unha das cousas que lle plantexou a Feijóo, que antes de que acabara a campaña, si se podía posicionar sobre, ou máis que posicionar, que destituir a Baltar por esa acusación que pesa sobre él de ofrecer un posto de traballo a cambio de sexo. Está visto que eso non tivo ningún tipo de influencia no electorado. E, ademais, por exemplo, en Ourense tamén é curioso, en Ourense, na capital, está gobernando o PP, en un dos poucos concellos das grandes cidades, bueno, o único das grandes cidades no que está gobernando. En Ourense hai un fenómeno que é democracia ourensana, que, de feito, pois, se se extrapolaba, que non se debe facer, pero se se extrapolaban os datos das municipais nas que se moven un 9% a unhas as autonómicas, pois o 5% que necesitaría para cadar ese escano parecía non tan afastado, e ao final, pois, tampouco foi o efecto ese de diluirse tamén. Algúnha valoración dos resultados da provincia de Ourense? Democracia ourensana, con respecto ao que decía Arsenio, subiu como 3.000 votos con respecto ás pasadas, pero, bueno, eso non lle chegan, e o Partido Popular sí que ten 9 deputados, pero é certo que baixa como 400 ou 500 votos. Ten 89.652 agora mesmo e tiña 90.026. Está claro que o que pasou, pois, que non influiu para nada. Aí está, o sea que... Hai un especial batacazo do PSOE que perde a mitad de a mitad, sí. De 43.000 votos pasa a 29.700, o sea que é bastante debacle do Partido Socialista en Ourense, así nunha primeira lectura. Se facemos análise do que é o voto urbano, en Ourense estaría o PP nun 43,14%, que, bueno, é bastante inferior ao que é a media gobernando, como dicía Arsenio en un momento. Está o único concello, unha única gracia de Galicia que goberna, e, por exemplo, se comparamos cos datos de Lugo, que é un concello similar por perfil poboacional, demográfico e demais, en Lugo o PP está na cidade case nun 47%, é dicir, son 4 puntos máis que en Ourense, que, insisto, é unha cidade moi similar. Entón, creo que tamén hai unha lectura importante que sacar. Imos a analizar tamén, así de xeito breve, os resultados dos concellos donde a Marea goberna, porque o foco tamén estivo ali, mirando para Ferrol, mirando para Santiago, mirando para a propia cidade da Coruña tamén, verdad? Se nos fixamos no concello de Ferrol, o Partido Popular, bueno, pois gana ampliamente, con 44,61%, pero se se suman tanto votos da Marea, PSOE, máis o Bloque Nacionalista Galego supera esta porcentaxe e probablemente a Marea seguiría gobernando. A Marea ou un pacto, insisto, entre as tres forzas que acabo de subliñar. Vamos a outro tipo de concellos, como pode ser que seguiu, vamos, directamente ao Concello de A Coruña, e poderíamos falar máis do mesmo, donde o PP o 43% gana as eleccións, pero sumando a Marea, o PSOE e tamén o Bloque, acontecería o mesmo. E exactamente o mesmo, pois poderíamos falar do Concello de Santiago. Tamén o tedes presente, verdad?
en donde... O Partido Popular levaría o 46,20% dos votos, en Marea o 20,80%, o PSDG-PSOE o 16,48% e o BNG o 9,65%. O BNG en este caso, en Santiago de Compostela, polo que estuve vendo, cidade sube, baixa un pouco o PSDG, bueno, en Marea evidentemente está aí, e o Partido Popular pois vense mantendo. En porcentaxe de votos ten máis, pero logo en número de votos ten casi 1000 menos. Pero vense mantendo. Sí, para mí é un elemento significativo nos datos de Santiago que o que o PP ten o segundo mellor resultado da Galicia urbana, con 46,20%, só o resultado de Lugo, que é casi un 47%, 46,9%, é mellor que o resultado de Santiago. E volvendo ao que dicíamos antes, en Ourense, onde si goberna, ten un 43,1%. Que quere dicir isto? Que o mellor a incidencia que ten o feito de gobernar un concello a hora de que a xente perciba e traslade eses resultados a uns comicios diferentes como son os autonómicos, non ten esa, o que comentaba antes Arsenio, non ten esa incidencia, nin se pode nunca facer esas trasvases, pero insisto, para min o dato de que en Santiago o PP teña o segundo mellor resultado da Galicia urbana tamén é moi revelador. Bueno, pois, se lles parece, ímonos a centrar xa a dar eses pasos para falar da provincia de Lugo. Imos, en primeiro lugar, a uns datos xerais. Aí temos unha gráfica que nos acaba de mostrar de realización, donde, por certo, chamativo, Olalla Rodil, deputada. O Bloque Nacionalista Galego, según estes datos, e estamos ao 97%, polo tanto, pouco se pode mover, prácticamente nada, o Olalla Rodil do Bloque Nacionalista Galego, diputada, como digo. Hai outros datos que tamén hai que facer reflexión sobre eles, pero en primeiro lugar este mesmo do Bloque Nacionalista Galego, que deu a loita. Védelo así. Ten un perfil moi similar. Decía antes o efecto Ana Pontón, falaba antes Arsenio, Olalla Rodil é tamén unha persona nova, unha persoa que dialécticamente é boa, unha persoa, a campaña do BNG construiu moi ben os marcos de pensamento para os cidadáns, as metáforas que empregou durante a campaña, e Olalla Rodil tamén soubo trasladar eso. Eu creo que é algo que para min é novidoso, quero dicir, inicialmente penso que poucos de nós pensábamos que o BNG pudiera ter un representante para a provincia de Lugo, pero bueno, insisto, eu creo que por mor desa campaña que moitas veces sempre se dinon que as campañas non valen para nada, pois eu penso que neste caso, no caso de Olalla Rodil, é a mostra de que efectivamente sí serviron para algo a campaña. Eu creo que estivo moi pegada ao sentir da xente, moi pegada aos povos, moi pegada a sectores como o gandeiro, o pesqueiro. Eu creo que fixeron bastante fincapé nese sentido por parte de Olalla. E, bueno, creo que eso, que estuvo moi pegada aos problemas da cidadanía e, sobre todo, eso, a sectores tan importantes e que, en algún caso, por parte de algunha outra formación, pois estuveron máis olvidados. Refírome a eso, sector agrícola, sector gandeiro, sector pesqueiro, e con unha mensaxe moi fresca, unha persona tamén que, bueno, irrumpía non fai moito na política, e eu creo que a súa mensaxe chegou e calou. Arsenio. Pois eu coido que aquí era unha das cousas que a min personalmente chamame a atención, como xa falamos, que o Bloque se lle auguraban resultados terroríficos, pouco menos, que de 7 escanos que tiña en 2012 ia caer a 2, se os conseguían mesmo, incluso. Entón, ese efecto dos candidatos foi unha formación na que os candidatos tiraron dela, porque son as siglas que bueno, nas últimas citas electorales é evidente que está nunha caída libre. Entón, efecto Ana Pontón, Olalla Rodil na provincia de Lugo, sí que aproveitaron a campaña, por eso que, aínda que as enquisas non son de todo fiables, que sí nestas eleccións máis ou menos atinaron, excepto referidas a esta fronte nacionalista, eso, que as candidatas aproveitaron estes 15 días ou un pouquiño máis. Sí, no caso, se me permites, Paco, no caso de Ana Pontón, precisamente, eu penso que o debate o de inicio da campaña dos medios públicos de Galicia foi un punto de inflexión para ela. Foi onde realmente se empezou a percibir moita xente que nin a coñecía. Ese debate permitiulle posicionarse e permitiu que a xente fora coñecendo. Entón, eu creo que foi a que mellor aproveitou o debate e probablemente foron a das gañadoras dese debate. Eu falaba ao principio, se me permites, das siglas, porque é curioso nesta campaña como se utilizaron ou non as siglas. Por exemplo, o PP, coido que máis ou menos todos coincidimos en que prescindiu da sigla e apostou polo seu candidato, pola imaxe de Feijóo. O PSOE, que o seu candidato non é moi coñecido, ao mellor o varapalo dentro do que cabe, porque si perdeu 4 escanos, pero en porcentaxe de voto non é tan significativa a caída, pois ao mellor si termou esa marca
partido, por exemplo, en Marea sí é unha marca nova que ten unha boa aceptación por parte da xente, mas logo un candidato que eu coido que eso de ser suiz, a imaxe de ser suiz sempre xenera un pouco máis de expectativas para o elector, e despois o Bloque, que é unha marca que está en franca regresión, sin embargo, a súa candidata si tirou para arriba, e logo está Cidadáns, que deberíamos opinar sobre Cidadáns, porque é moi curioso que le pasou a Cidadáns en Galicia. Se me permites, Arsenio, témolo aí, non na recámara, pero sí ahora mismo, pero é que temos precisamente a Olalla Rodil ao outro lado da línea telefónica. Olalla, boa noite. Olalla Rodil, moi boa noite. Boa noite, escoitasme. Perfectamente. Olalla, na foto que acompaña ahora mesmo vemos unha Olalla con un sorriso inmenso. Cal é o real ahora mesmo? Pois todavía estamos a digerir os resultados aquí no local do BNG, pero bueno, estamos contentas sobre todo por termos mantido a representación aquí en Lugo e tamén por eses 6 escanos que parece, non sei se finalmente xa rematou o 100% o escrutinio, pero por ter eses 6 escanos para o conxunto de Galiza. Olalla Rodil é consciente que costou moito traballo e están cos nosos analistas, estamos a analizar precisamente esos resultados e chegando a conclusións como que a campaña electoral foi casi que vital para poder poñer, o Bloque Nacionalista Galego, a Olalla Rodil e os seus compañeiros tamén aí nese escenario. Considero así? Sí, efectivamente, a campaña xogou un papel fundamental, o traballo que fixo a militancia do BNG, que foi inxente durante máis de 15 días, foi fundamental, foi vital, como ben diste, para que conseguísemos esa representación, así que o que podo dicir hoxe é, sobre todo, moitísimo agradecemento a todas as persoas que traballaron para poñer o proxecto político do BNG en boca de todo o mundo e para que Galiza e, sobre todo, Lugo coñecesen que o Bloque Nacionalista Galego representa un proxecto de futuro para este país. Olalla, transmítanos, defínanos como se está a vivir na sede do BNG este resultado, ahora mesmo. Pois están chegando as persoas que estiveron de apoderadas e de interventoras nas mesas electorais e, bueno, estamos recibindo aquí apertas, a verdade, parabéns de todas esas persoas que se están achegando aquí agora á sede. Olalla Rodil, noraboa e moitísimas gracias por atender a Telelugo. Moitísimas grazas a vos, como sempre. Bueno, pois sí, importante, pero hai máis datos que temos que... Sí. O BNG recuperou as súas siglas, porque hai que lembrar que nas municipais optou por nós, asambleas abertas, e quedaba aí como moi difuminado o BNG, e tamén había moita xente que non sabía nese momento, bueno, pois, onde estaba o Bloque. Preguntábanse pola calle, e o BNG presenta as eleccións, non se presenta, entón, bueno, eu creo que tamén foi un acerto volver a recuperar as súas siglas en primeira persoa, quero dicir, deixando aí nun segundo plano o nome de nós. Aquí Pablo Vázquez seguro que nos pode tamén ilustrar a este respecto moitísimo, non, Pablo? Si, hai unha cuestión das que dicía antes Arsenio, que cada vez máis as campañas tenden a ser personalizadas. Non é que no caso de Feijóo, que é certo que o logo ou que as propias siglas do PP non tiveron tanta presenza, eu creo que é algo lóxico. Cando tes un factor candidato que suma máis que a marca, é unha decisión estratégica e creo que calquera de nós en calquera organización, sexa política ou non, faría iso. Pero que iba que as campañas e cada vez máis a política está tendendo hacia un modelo moito máis personalista, moito máis personalizado. Se lembramos todos ese gran acto de presentación de Pedro Sánchez nese teatro madrileño con a bandeira de España xigante detrás coa súa esposa, aí non había ningunhas siglas do PSOE. Quero dicir, non creo que sexa tanto un elemento de partidos, sino da tendencia a que está indo a política a nivel mundial, e o caso de Galicia é un exemplo del. De todas formas, o Partido Popular tamén no País Vasco centralizou a campaña no seu candidato, e aí sí que non pesaba, el non viña de ser presidente ali no País Vasco. Entonces, non sei, eu creo que o Partido Popular tampouco lle interesaba en exceso comparecer coa súa marca, polo que puidese pasar dende o meu punto de vista. Creo que o centralizou nos seus candidatos, fixo moi ben, está ben, demóstrase que aí está o resultado en Galicia, exacto, pero eu creo que, bueno, foi un pouco para decir, bueno, vamos deixar aí un pouco a sigla de lado e vamos a personalizalo. No caso de Feijóo, que levaba xa 8 anos como presidente da Xunta, e, bueno, deixaron aí un pouco de lado as siglas. Xa digo,
a mesma estrategia seguiron no País Vasco e el non fora candidato con anterioridade, creo recordar. De feito, en moitos actos electorais da campaña, Feijóo foi por un lado e os cargos representativos de Madrid eran por outro. Coincidiron en algún acto, pero puntuais, non foron en xeral, non? Pero en todo caso, se falas da última semana cando estivo aquí Rajoy, o que fixo Rajoy foi moito pobo pequeno, moita vila pequena, salvo Lugo, que sí que é certo que é unha cidade, e Feijóo estivo máis orientado que son grandes cidades. Quer dicir, penso que é unha estrategia de movilización de voto dual. É dicir, por unha parte, esperas que Feijóo movilice máis o mellor o voto urbano e Mariano Rajoy o voto rural. Eu penso que era un elemento que estaba estratégicamente estudiado, o feito de comparecer a compañía de Rajoy ou non, e levar as siglas ou non levalas. Evidentemente, se tes un valor seguro, vas a apostar por él, eso é evidente. Pero quería decir, o que quería reflexar é como xogaron as marcas dunha forma diferente dependendo cal era o partido que estaba. Donde se fala, podemos falar de éxitos, todos poden decir aquelo de cando mañá se lles pregunta quen ganou as eleccións, non quen, sino o ben que lle foi, pero donde temome que non van a buscar calificativos nin recovecos para decir que están satisfeitos precisamente en Cidadáns, non? A min, eu de partida, se hai unha cousa que me chamou moita atención. Por exemplo, normalmente en Galicia, por algo que eu coido que instaurou no seu día Francisco Cacharro, que en paz estea, que non lle dixou a Manuel Fraga presentarse pola provincia de Lugo, sino que tivo que ser pola de Coruña. Desde aquela, todos os candidatos á presidencia presentanse por Coruña. Por exemplo, aquí rompeu Luis Villares, que optou por presentarse por Lugo. Ana Pontón non fixo o mismo, presentouse por Coruña. Pero, por exemplo, no caso de Cristina Losada, a mí sí me chamou a atención que, sendo viguesa, sabemos como somos os galegos, esas rencillas entre Vigo e Coruña, ou entre Lugo e Coruña, etcétera, etcétera. A min xa de partida non entendía que ela, sendo de Vigo, non se presentase pola provincia de Pontevedra e si pola de Coruña, que de feito as poucas opcións que se barallaron para que podera ser para obter o escano era pola provincia de Pontevedra, nunca pola da Coruña. E ao final, bueno, pois os resultados aí se ven, un 3%, tampouco influiu tanto que Albert Rivera viñera 7 veces a Galicia, tanto aquí como en Euskadi, Ciudadanos non acadou representación e aquí barallaban que sí podían entrar no Parlamento e, de feito, falaban de que podían ser condicionantes se o PP non acadaba a maioría absoluta, non? Foi unha campaña que estivo moi centralizada en Albert Rivera e nos pesos pesados en Madrid. De feito, eu viña escoitando a radio de camiño para aquí, para esta tertulia, e a primeira comparecencia que se iba a producir para valorar a xornada electoral iba a se facer desde Madrid no día de hoxe. Despois iba a comparecer ela unha vez que estuvese escrutado 100% dos votos. Quero decir, estuvo todo como moi centralizado desde Madrid e parecía que aquí iba a estar Albert Rivera aí, omnipresente iba a estar ele na Xunta. O sea, parecía que quedaba aí tamén como un pouco tapada a candidata. Sí, foi o debate e todo isto, pero que era Cristina Losada? Pregunta a xente da rúa. Eu non sei se vistes o único spot electoral que fixo Ciudadanos para Galicia, e nese spot electoral quen falaba era Albert Rivera. Cristina Losada non se identificaba, non falaba, que estuvo totalmente anulada. As papeletas que mandaron a casa era foto de Albert Rivera, quero decir, sobrecito laranxa e coa foto de Albert Rivera. Cristina Losada non aparecía por ningún lado, o sea, creo que tamén eles poden ter parte de culpa, por decirlo de algún xeito, no que acaba de pasar. É un pouco tamén a organización. Hoxe, ás 9:30, xa compareceran os outros 4 partidos, para facer a primeira valoración desas enquisas que AP de Furna, e, sin embargo, Ciudadanos estaba desaparecido. Os partidos adoitan a ser presidencialistas, pero neste caso é personalista, non? Parece que todo xira en torno a Albert Rivera, desde logo para ter unha representación en calqueira comunidade autónoma deben apostar máis pola xente da casa, non? Sí, porque ademais eu penso que incluso é un risco para a propia figura de Albert Rivera, que ao final acabase queimando moito antes, porque a xente que ten en mente que se presentaba Albert Rivera, que non era o candidato, e é perdedor, quero dicir, aínda que as expectativas electorais fosen de ter 2 deputados no Parlamento, ten 0. Entón, ao final, esa estrategia que en principio parece pensada para potenciar o candidato a nivel nacional, ou o presidente do partido a nivel nacional, ao final acaban repercutindo negativamente a él.
Sí, esa imaxe que tes que en vez de ser un partido aberto no que calquer militante ou calquer cargo público pode expresar libremente a súa opinión, ao final o que parece aquí estou yo e mando yo. E a imaxe que trasladas cando solo sales ti, non? Claro, e cometeron erros, quero decir, todos lembramos ese autobús rotulado coa bandeira galega daquel xeito e con ese galego que, bueno, nin siquiera a candidata foi capaz de falar o día do debate. Quero decir que me parece xeneal que falemos galego, castelán ou inglés, pero, bueno, se vas a un debate a Televisión Pública Galega e todos os teus compañeiros, ademais, están falando galego e son as eleccións autonómicas en Galicia, eu creo que o primeiro que hai que facer é falar galego para tentar chegar a moita máis xente, desde o meu punto de vista. En ese caso, temos que decir que nunha entrevista que lle fixemos aquí, precisamente en Telelugo, si é verdad que non foi ao 100% galego, pero 80-85% si foi en galego. Un dato nada máis para facer gráfico desto que estamos a falar de Ciudadanos en toda Galicia, e con 97% escrutado acadaron esta formación política 46.800 votos. Non son precisamente números guarismos importantes coa intención de acadar unha representación no Parlamento. Se me permiten, señoras e señores, imos a facer unha pausa moi cativa para a publicidade e de seguido centrámonos por completo na provincia de Lugo. Hasta ahora mesmo. Estamos de novo aquí en Telelugo en este programa especial na noite do 25 de setembro. Noite electoral, día electoral, noite de análise do que aconteceu. Resumindo moi brevemente, o PP, o Partido Popular, acadou a maioría absoluta no Parlamento galego. Empate en número de deputados, ainda non está escrutado o 100%, empate en número de deputados, 14 cada un, para En Marea e para o Partido Socialista. En verdade que do orden dos 12.000 aproximadamente, 12.000 votos máis En Marea. Éxito do Bloque Nacionalista Galego tamén con 6 diputados aguantando perfectamente o tipo, cando daquela poucos lle daban este resultado. E de resultado tamén, había que decirlo desa maneira, de desastre do Partido Ciudadanos. Estamos con Arsenio Coto, xornalista de El Progreso, está Carmen Cruzado, directora de Faro Norte Comunicación na Mariña de Lugo, e estamos con Pablo Vázquez Sande, profesor de Comunicación Organizacional na Universidade de Santiago no campus de Lugo. Ate este momento estivemos a analizar os datos galegos, os globales, por provincias Coruña, Pontevedra e Ourense. E tócanos achegarnos a nosa provincia, a provincia de Lugo. E para comenzar, poñemos o eixo na capital luguesa. Datos que confirman que o Partido Popular tamén gana as eleccións. Na capital luguesa hai tamén datos importantes que pasamos a reseñar ou a particularizar. Ahora mesmo a gráfica non lo mostra. O Partido Popular supera en número de votos o resultado do ano 12. Non vamos a dar con eles. Vamos a ver, primeira lectura que se fai destos datos. Arsenio, Carmen, Pablo. Sí, eu creo que a primeira lectura que hai que facer é poñer estes datos en comparación con as outras cidades de Galicia, e a lectura nese caso é clara. A porcentaxe de voto do Partido Popular no Concello de Lugo é o máis alto, o máis elevado para o PP de toda a comunidade, con bastante diferencia. Hai outro elemento importante nos datos de Lugo, que é os votos do Partido Socialista. Hai un ano e medio nas municipais, xa sei que non se poden comparar, pero hai un ano e medio nas municipais tiña 14.000 votos e agora non chega a 9.000, quer dizer, hai 5.000 votos que se deixa o Partido Socialista en ano e medio no que é o Concello de Lugo, pero insisto, penso que a lectura fundamental que hai que facer é esa, que onde máis resiste o Partido Popular e onde máis apoios ten é na cidade de Lugo, e probablemente o funcionamento da Xunta Local do Partido Popular, aquí, presidida por Jaime Castañeira, pois tamén teña moito que ver nestes resultados.
Carmen? Bueno, o BNG, polo que estou vendo, aguantou o tipo, como decíamos tamén aquí no caso da cidade de Lugo, tiña 3.745 votos no ano 2012 e ten 3.113 de momento con 98% escrutado, porque creo que aínda non acabou o escrutinio. O Partido Socialista, era o que decía Pablo, se deixou 5.000 con respecto aos municipales, pero son menos de 2.000 con respecto ás autonómicas pasadas, e, bueno, en Marea, que ten 9.961 votos, aparte dos xa apuntados, os 22.533 que consigue o Partido Popular e que mellora o seu resultado con respecto ás eleccións autonómicas pasadas. Eu creo que máis ou menos eu penso que era o esperado, non era o que apuntaban as enquisas, e que, bueno, o Partido Popular vai a ter 8 diputados no Parlamento galego, 3, se non cambian as cousas, o PSDG, 2 vai a ter en Marea e 1 o Bloque Nacionalista Galego, pero creo que eran as cifras que se barallaron durante toda a campaña. Un poquinho, bueno, simplemente por incidir no que estamos a falar, a alternancia que se está producindo nas 3 últimas citas electorais entre En Marea e o PSOE. En Marea foi a segunda formación máis votada nas eleccións de decembro, nas eleccións xerais de decembro, con 1.400 votos máis que o PSOE. En cambio, nas eleccións de xuño, tamén xerais, foi ao revés, o 1.400 lle sacou o PSOE a En Marea, e agora volven a cambiar, o sea, agora En Marea, outra vez, estou falando dos datos de Lugo, do municipio de Lugo, a que consigue un pouquiño máis de 1.000 votos máis que o PSOE, sendo segunda e terceira formación política. Apuntaba na súa intervención, Carmen Cruzado, o resultado, e quero facer fincapé nun detalle que me parece importante, referíndonos á capital da provincia. 8, 3, 2, 1. Eses dous son para En Marea. Digo isto porque o número 3 de En Marea perteñece á formación Lugo Novo. Quere dicir isto que Lugo Novo non vai a ter representación dentro da Marea no partido instrumental que así se definiu. Un dato a ter en conta, non? Sí, eu penso que a estrategia política de Lugo Novo moitas veces tamén se está desde buxar, no sentido de que están amagando con entrar no goberno, están apoiando determinadas medidas do goberno socialista que ao final fan que a xente non perciba se están en goberno, están en oposición, e iso dificulta o seu posicionamento, digamos, a hora de que a xente poida confiar en Lugo Novo dentro desa parte de Marea como unha alternativa. Eu penso que En Marea, sendo un partido instrumental de diversas formacións políticas, en realidade de quen tira de a nova, non? Aquí en Lugo podemos ver que Esquerda Unida prácticamente non participou na campaña. Si Lugo Novo, si o fixo, si se... Sin embargo, o anterior diputado que tiñan... Era efectivamente, era de Esquerda, bueno, AGE, Alternativa Galega de Esquerdas, pero era unha persoa de Esquerda Unida. E agora, precisamente, nesta campaña, Esquerda Unida, formando parte de Marea, non participou prácticamente ou fixo testimonialmente. Lugo Novo si se mollou, pero dentro deste partido instrumental eu coido, de feito, Beiras interviu en moitos mítings que tira desta formación. A nova Luís Villares se declarou como unha persoa seguidora de Beiras, por exemplo, no míting que deu o pasado mércores aquí en Lugo. Hai un dato que, se vos chama a atención, é referíndonos a Lugo e a propia provincia, e é a presencia do candidato do Partido Popular. Estou a referir a Francisco Conde, estoume a referir a ese polo de Rozas que tanto tentou vender e que posiblemente en algún momento chegou a penetrar no tecido social e conseguiu que repolase, por decirlo de alguna maneira, ese sentimento de que as cousas poden ir a mellor. Francisco Conde, conselleiro importante no goberno do señor Feijóo, acada con este resultado, acada unha maior presencia, unha presencia importante nun futuro goberno galego? Considéralo así? Bueno, unha das persoas de máis confianza de Feijóo, de feito, foi o candidato por Lugo, non? Algún premio haberá que darlle, digo eu, non? Despois de ver estes resultados, que vemos que sigue avanzando o escrutinio e siguen mellorando, os que comentábamos antes. Xa vamos en 22.728 votos para o Partido Popular, o sea que algún premio haberá que ter con quen levou adiante esa campaña e quen conseguiu que o Partido Popular mellorase os seus resultados con respecto ás pasadas eleccións. Que curiosamente o perfil de
de Conde é máis técnico que, por exemplo, os candidatos, os cabezas de lista das outras provincias galegas que son máis dun perfil político, xente que leva moitos anos militando no Partido Popular. Sí, pero bueno, o Partido Popular no caso de Paco Conde conseguiu que se asociara ese proxecto de Rozas que probablemente fora o investimento máis importante dos gobernos de Feijóo con respecto á provincia de Lugo, e entón tamén eu penso que foi unha estrategia para visibilizar ese proxecto, para que se asociase máis claramente que el era o conselleiro que de alguma maneira trouxo ese polo a Rozas, e eu penso que foi unha estrategia perfectamente medida. Hai máis detalles que podemos analizar dentro dos resultados do Partido Popular na provincia de Lugo. Alguén quixo ver que relegar ao número 3 a Raquel Arias. Podía ser, enténdame vostedes, entre aspas o digo, un pequeno castigo. Alguén quixo ver, e poño dous temas en riba da mesa, que o número 8 porque sale diputado de Jaime Castiñeira, bueno, pudera ser tamén un ir apartando da política máis directa e máis activa. Sin embargo, bueno, ambas as dúas cousas quedan totalmente esmorecidas logo de ver estes resultados. Védelo así? Sí, os resultados da cidade de Lugo están claros. O presidente da Xunta Local, Jaime Castiñeira, estuvo participando moi activamente na campaña, certo que durante uns días non o puido facer por un tema de saúde, por un tema, persoal, pero o resto da campaña estivo participando moi activamente e eu penso que ten un gran traballo detrás deses resultados. Todo o mundo coñece cal foi a súa tarefa de deputado, entón eu creo que os resultados están aí e teñen pouca discusión. Carmen, Lugo é un caso un pouco concreto porque falábamos antes de que nestes resultados tamén pudieron influir as liortas internas do PSDG, mesmo do Bloque, etc. E curiosamente o PP, que é un partido moi compacto, parece que en Lugo hai aí unha pequena brecha entre a xente que se posicionou, evidentemente, cando Barreiro deixou o seu cargo como presidente provincial, hubo unhas eleccións e optaron dúas candidatas, parece que hai unha pequena brecha que aínda non está de todo curada, non? Bueno, pero parece que os votantes os apoyaron, a pesar de sí, esas pero brechas. Parece que eso se traduce de algún xeito dentro desa imaxe de unidade que hai no Partido Popular, que non se dubida nin de seu líder, nin hai liortas internas máis ou menos. Si parece que en Lugo ainda queda un resquemor desa cita electoral interna que tira. Pero quero decir que a cidadanía igual non o percibiu desse xeito, non, estou falando dentro do que é a configuración da candidatura, non de que eso se traducira fora nos resultados. E que non lle pasou factura, quero decir, o sea, todo trascendeu, evidentemente, foi moi conocido e quen se posicionou hacia un lado e quen se posicionou hacia outro, pero ao final os electores son os que, bueno, pues lle dan ou lle quitan a razón aos representantes políticos e o apoio, bueno, pois está aí. Quero decir, outros igual tamén tuveron esas tiranteces e, sin embargo, non superon limar esas asperezas como o mellor o fixo o Partido Popular e se quedou aí. Falábamos antes do caso do Partido Socialista. Bueno, tamén houbo máis que unha aspereza en Marea, o que pasa que tampouco trascendeu en exceso, o sea, quero decir, incluso os alcaldes das tres principais cidades de Galicia nas que están a gobernar, bueno, pues cuestionaron en algún momento a Luís Villares como candidato e foi aí todo aí moi deprisa e correndo, o sea, quero decir que ao final... E aparte que hai outra cuestión que é a visibilidade. O feito de que Jaime Castiñeira siga sendo voceiro no Concello dalle unha proxección e dalle unha repercusión mediática o que fai, o que di, o traballo que leva a cabo, que non poden ter outras persoas que van nesa candidatura, non? Que tamén formaban parte desa candidatura. Entón, aparte o que dicía Carmen, foi un proceso interno dun partido que está aí, que se pechou, e agora eu creo que xa todo o mundo está noutra fase, que aí están os resultados. Un traballo conxunto, un traballo en equipo na capital da provincia, a Xunta Local que preside Jaime Castiñeira e que foi revalidado e ampliado polos cidadáns en 1000 votos, penso que son 1000 votos, con respecto a hai 4 anos. Eu coincido co moderador en que si esas liortas ou esas diferenzas si se traduciron na configuración da lista pola provincia de Lugo. Sí, non cuestiono iso, o que que logo non se traduciu, evidentemente, non se traduciu despois electoralmente, claro que sí, pero que sí, esa configuración da lista, que era do que estábamos falando ao principio, sí que tivo, bueno, claro. Bueno, pero finalmente colocáronos de xeito máis ou menos estratégico e van a ser aí diputados durante 4 anos. Sí, pero Raquel Arias aí 4 anos foi a candidata, a cabeza de lista. Sí, sí.
Sí, perdona, Paco. Se me permitides, hai outro elemento, estamos centrando moito nos resultados do Partido Popular, e eu creo que hai un elemento interesante nestas eleccións que son as primeiras nas que Lara Méndez era a cabeza visible do PSDG. Se descontamos as citas nacionais que a xente as percibe moito máis distantes, e imos as autonómicas, ela participou, implicouse moi activamente nesta campaña, estivo Pedro Sánchez participando nun meeting aí. Aí, se me permites, Pablo, é onde quería facer un pouco fincapé. Estábamos a falar de cabalo ganador, permítame a expresión tamén, en este caso do Partido Popular, e agora falamos, pero ademais con certa contundencia, porque en Lugo capital, Lugo Concello, si hai sorpaso, pasa importante, ademais, con 2,5% de votos a maiores, a Marea, e o Partido Popular é a terceira forza política. Perdón, o Partido Socialista. Non hai que esquecer que o Partido Socialista, con 8 concelleiros, é verdad, é quen goberna esta cidade. Pode mancarse a figura da alcaldesa? Home, eu creo que os datos están aí e o elemento que poño antes en riba da mesa, os resultados das eleccións municipais, se os comparamos, hai de Orozco, que tiña 14.000 votos nas últimas, nas do 2015, onde Lara Méndez era número 2, pois hai unha caída importante de 5.000 votos. O candidato polo Partido Socialista na provincia foi voceiro do PSOE no Concello de Lugo, ten un perfil dialéctico bo, pero mellor o perfil de xestor que deixou na súa etapa no Concello, pois co tema da folga do lixo, o ciclo de auga, quer dicir, deixou moitos elementos pendentes, e penso que iso tampouco xogou ao seu favor, e neste caso vemos que Lara Méndez se implicou na campaña, pero penso que son os resultados que cuestionan que ele o seu papel agora mesmo no PSOE lucense. Se me permitides, Arsenio, imos a contemplar a gráfica, o 100% dos votos escrutados de Lugo cidade. Arsenio, estás no uso da palabra. Penso que no caso, por exemplo, de Lugo, Lara Méndez paga o mal momento no que se atopa o PSOE. Ela, evidentemente, é unha representante, é a alcaldesa que sempre ten un tirón, ese cargo público, pero está pagando, como noutras cidades, o mal momento polo que atravesa o PSOE, que non deixa de perder 4 escanos a nivel galego, que a nivel nacional tamén, nestas dúas citas electorais que hubo, obtivo os peores resultados da súa historia, entón, supoño que tamén a marca arrastra un pouco os resultados do partido. Eu creo que sí, porque ademais Lara Méndez leva como alcaldesa un ano e pico, quero decir, tampouco non creo que fixera tantas cousas como para que se fose deixando ela tantos votos no camiño. O sea, eu creo que ten razón Arsenio, que paga un pouco a crise pola que está a pasar neste momento o Partido Socialista, e, bueno, sí, tirón sí, pero, bueno, que leva un ano. Ela estuvo máis centrada na Deputación Provincial na súa anterior etapa, e como alcaldesa eso, leva ano e pico, e entonces, bueno, pero para os veciños do Concello de Lugo, si é certo que é o seu primeiro referente no partido, e nesta campaña que acabamos de rematar das autonómicas, tivo un papel importante, unha proxección importante dentro do Partido Socialista, incluso hai que en Benela, pois, ao mellor a sucesora de Liceaga. Entón, eu creo que hai que poñer as cousas no seu sitio. Leva un ano e medio, tampouco é unha persoa que acabe de chegar, e as percepcións que vai construindo a ciudadanía, pois, ao mellor non son tan positivas como ela pensa que poden ser a hora de posicionarse. Pero tamén o punto de partida non é o mesmo. É dicir, antes había un alcalde como Orozco, que era nas últimas eleccións, era unha persoa que se movía na maioría absoluta, ou a tiña, ou casi a rozaba, e ela non está nesa mesma situación, que ten 8 concelleiros con respecto a cando a maioría son 13. E logo tamén, antes falábamos de Abel Caballero. Abel Caballero en Vigo goberna con unha maioría absoluta amplísima, e, sen embargo, tamén foi a terceira formación política nesta cita electoral. O sea, aí penso que, amén de que a figura do alcalde sempre ten un tirón, aí tamén que marca o partido, a caída na que está metido o partido de Galicia e, bueno, no resto do Estado. Claramente non deixa de ser unha representante do poder institucional do PSOE a nivel galego. Quero dicir, é unha persoa que ten unha proxección e que os resultados están aí. É certo que comentaste da marca que non xogou ao seu favor, evidentemente o feito de suceder a Orozco, que políticamente era un monstro, por así dicirlo, quero dicir, non hai ninguén cuestiona iso, e evidentemente sucedelo é complicado, pero a mellor tampouco acaba de encaixar na veciñanza pois ese papel que está a xogar ela, e insisto, ela foi quen deu a cara tamén nesta campaña, lóxicamente, é representante do PSDG a nivel local, pero eu penso que tamén son uns resultados que para mí son chamativos. Eu espero resultados mellores do PSDG aquí no Concello de Lugo. Non é tempo nin momento, nin siquiera se debe facer, probablemente, inda que
permítame, polo simple xogo das comparativas, aquilo de extrapolar resultados. Facendo extrapolacións, insisto, que non van a concorrer, non son unhas eleccións municipais, pero por comarcas, por partidos xudiciais, tamén a Deputación sofriría un importante muda nas cores que gobernan. Prácticamente en todas as comarcas da provincia de Lugo, o Partido Popular, agás a propia de Lugo, que con un 49-41% supera, as outras superan o 50% ampliamente, non? Eso quere decir que a Deputación tamén cambiaría. Pero, insisto, non son datos para mostrar nunhas eleccións que as que corresponde son as autonómicas. Este revalidar esta hexemonía, en que lectura se lle pode facer aos partidos da chamada esquerda? Porque se falamos da Marea e se falamos do Bloque Nacionalista Galego, en parte estaríamos falando de ideoloxías a semellar. Pode haber unha reflexión importante por algunha desas dúas forzas políticas para xuntar forzas de cara a unhas eleccións, as vindeiras, se non son as xerais, as terceiras xerais, as vindeiras serían as municipais. Pero daqui as próximas municipais ainda queda moito tempo. Eso é mañá, xa se están facendo cábalas, Arsenio. Quedan moitos comicios por diante. A análise que se pode facer diso é que o comentábamos antes, o Partido Popular xogou cunha ventaxa de 4 anos. O seu candidato é o mesmo que hai 4 anos. Estes 4 anos aproveitónos para proxectarse máis do que xa se coñecía. En cambio, as outras 3 formacións políticas, o candidato coñecímolo pouco menos que o día anterior a empezar a campaña electoral. Eso é máis difícil, non podes improvisar de repente unha figura en 15 días a mañar todo. Entón, o que si lles pode servir de exemplo, que para as próximas citas electorais traballen máis a figura do candidato para que sexa máis coñecido, para dar unha imaxe non de tanta improvisación, non de que esperamos a última hora, porque non nos poñemos de acordo, etc. Dadevos conta que xa estamos falando aquí dunha posible futura sucesora de Leiceaga. Decía Pablo antes que podía ser Lara Méndez, o sea, quero decir, levan 4 nos 4 ou 8 últimos anos, e vamos xa pola quinta, a ver, a donde vamos? Eu creo que estes candidatos, habería que, o que dice Arsenio, potenciarlos un pouco máis, porque senón non dá tempo de coñecelos. Eu estou segura de que se salimos agora á rúa a facer unha enquisa e lles preguntamos, non pola marca, sino polo nome dos candidatos, sorprenderíamonos, porque seguro que hai moita xente que non sabe quen é Leiceaga, quen é Luís Villares ou quen é Ana Pontón. Casi seguro, porque eso foi todo feito con moitísimo, o sea, con moita premura nas últimas semanas e nos últimos meses. Estamos falando de que, por exemplo, Luís Villares, obteñen os mellores resultados, era difícil comparar con anteriores citas, o Bloque que se lle daba por feito que ia darse un batacazo tremendo, non foi así, mantívose máis ou menos, pero o problema é o PSOE que ten, o primeiro que debería facer é arreglar a súa propia casa, non? Ten unha comisión xestora, ten que resolver quen debe ser o próximo secretario xeral do partido e a partir de aí construir unha oposición. Pero primeiro terá, por exemplo, no caso do PSOE, terá o primeiro que facer é amañar a súa casa. A casa vai dar que amañar, porque aínda non amañaron en outros ámbitos que tamén deben de ter que amañala en breve, o sea que teñen moitos amaños que facer. A través do teléfono temos outra convidada en esta ocasión, a presidenta do Partido Popular na provincia de Lugo, dona Elena Candia. Señora Candia, que tal? Boa noite. Hola, boa noite. Como está a levar precisamente os resultados? Pois comprenderás que este contenta do resultado de como respondeu a provincia de Lugo, obtendo 8 dos 14 deputados. Sabemos que perdíamos un deputado por poboación, pasábamos de 15 a 14, e contribuir a que o presidente consolide novamente esta maioría excepcional, pois obviamente ponos a todo o equipo do Partido Popular moi contentos e moi agradecidos
dos veciños e veciñas da nosa provincia. Señora Candia, en algún momento chegouse a decir que o Partido Popular iba a facer un esforzo para tentar de acadar ese noveno deputado. Anduveron nese momento traballar para que eso acontecera? Nos traballábamos para ter o mellor resultado do mundo. Temos un porcentaxe que poño en valor, un 52,8%. Temos máis de 20.000 votos, máis que sumado PSOE, Mareas e BNG na nosa provincia. Creo que non se podía pedir máis. Ao final, pois, o reparto neste novo escenario pois podía coincidir moi cerca do noveno ou quedarnos co octavo, pero o obxectivo, como sempre dixen, era consolidar ese 8 de 14 que, sen dúbida, pois nos convertía en unha provincia que colaboraba a esa maioría excepcional e refrendaba, pois, bueno, todo o noso programa político e o noso balance que ademais apuntalaba pois, os principales proxectos para a provincia. Non? Creo que hoxe é unha gran noite para Lugo, para Galicia, trasladarlle, por suposto, pois, parabéns ao noso presidente, do que hoxe, máis ca nunca, pois, estamos todo o Partido Popular profundamente orgullosos. Xa para rematar, doña Elena Candia, supoño que tamén satisfacción para vostede a título personal, tamén polos resultados acadados en Mondoñedo, de onde vostede é alcaldesa. Pois sí, certamente. Subimos máis de 7 puntos, non sendo unha poboación doada, pois vamos vendo como o meu equipo e máis eu pois nos vamos consolidando. Non? Houve un moi bo ambiente durante toda a xornada, a parte positiva de tanto proceso electoral, pois o obligado contacto directo e diario cos veciños e veciñas, o máis gratificante pois é contribuir tamén con Mondoñedo a este brillante resultado. Doña Elena Candia, presidenta provincial do Partido Popular, moitas gracias por atender a Telelugo. Moitas gracias a vos e permítame que lles dé tamén os máis de 520 interventores e máis de 1.800 apoderados que levaron o anagrama do noso partido na xornada de hoxe. Non? Un gran equipo que traballou con moito compromiso por futuro da nosa provincia. Moitas gracias. E, a propósito, e ora diríxome tamén aos nosos contertulios, a nosos convidados, chegouse a comentar en algún momento que, bueno, as relacións entre a presidenta provincial do Partido Popular e o presidente Feijóo non eran precisamente excelentes. Sin embargo, os feitos demostran que bueno, están perfectamente unidos e compacto o partido, non hai fisuras. Vedes que acontece eso mesmo? Ao marxe de calquera interpretación dese tipo, o que está claro e o que é indiscutible son os resultados electorais. Quero dicir, todo o mundo pode entender que haxa persoas cos que haxa unha maior afinidade e unha maior ou mellor relación, pero está claro que a cidadanía non percibiu que o Partido Popular sexa un partido, eu entendo, un partido desunido, senón probablemente non houbera tido ese resultado electoral. Todos temos na cabeza o que pasaba esta semana en Podemos entre Errejón e Pablo Iglesias, que é sano, é moi sano que haxa esa democracia interna nos partidos, pero mellor en España sigue nos faltando cultura democrática para entender iso dentro da normalidade, non? Entón, penso que non hai que esa percepción de división a cidadanía non lle chegou, e entendo que os resultados electorais están aí. E seguro que as relacións, se non eran excelentes, agora mellorarán despois de ver estes resultados conseguidos polo Partido Popular na provincia de Lugo, que algo terían que ver tamén os populares na provincia de Lugo e tamén algo tería que ver, e bastante seguro, que Alberto Núñez Feijóo. Supoño tamén que nunha cita electoral o presidente provincial intenta colocar a súa xente e o presidente autonómico intenta tamén, non? O sea, supoño que aí haberá unha pequena tirantez entre o xefe local e o xefe autonómico. Pero está ben saber dialogar e negociar e que cada un pois coloque a quen teña que colocar. A ver, datos chamativos que a nosa audiencia seguro que tamén vai agradecer se os descoñece. Bueno, por certo, simplemente lembrarlles que mañá o xornal El Progreso vai publicar polo miúdo todos esos datos para que con calma, con serenidade, bueno, pois un poda facer o propio análise, non? Ahora mesmo podemos adiantarlle. Dirixo esta pregunta aos tres, evidentemente, os tres convidados. Particularizo un pouquiño en Carmen Cruzado por aquelo de que vive o día a día na Mariña Luguesa. O seu traballo desenvolvese na Mariña Luguesa. O eixo de Faro Norte está en Ribadeo, insisto, en toda a Mariña, precisamente en Ribadeo. Ademais, logo de moito tempo,
o Partido Popular tamén arrasando, non, Carmen? Pero é un clásico, É un O clásico, Partido sí. Popular, sí, o Partido Popular nas eleccións autonómicas sempre gana en Ribadeo. Vemos tamén aquí que mellorou os seus resultados con respecto ao 2012, pasa de 2.396 votos a 2.544. En Marea consigue 864, o PSD baixa un pouco, non moito, 100 votos, máis ou menos, pasa de 855 a 748, e o Bloque Nacionalista Galego baixa, pero que tamén é outro clásico, quero dicir, é unha cousa que sempre viña pasando. Sabemos que o BNG obtivo ali nas pasadas eleccións municipais maioría absoluta e que mellorou os seus resultados anteriores, arrasou, como lle pasou a Abel Caballero en Vigo, pero sempre, cando había eleccións autonómicas, o Bloque Nacionalista Galego, bueno, pois era a terceira, cuarta forza, entonces eso non cambiou. Sí que mellorou, estou vendo esos resultados do Partido Popular, e o resto, bueno, pues en Marea irrumpe con bastante forza, e o BNG en este momento ali é cuarta forza política. A min dame a impresión tamén que no caso de Ribadeo o alcalde tampouco é unha persoa que se posicionara moito, falaba antes das siglas, coido que tampouco foi unha das persoas que se mollou pola súa formación política. Non se lle viu moito en campaña, pero bueno. Se me permitides, podese decir que aqueles extremos, se trazamos a diagonal, nos poñemos unha deses puntos en Ribadeo e outro poñemos en Vigo, casi que se podían intercambiar os alcaldes. Os motivos, eu penso que os motivos son bastante diferentes. Eu penso que ao mellor Fernando Suárez está plantexando, bueno, se esta é a súa formación ou sería outra, en Vigo é unha cuestión de, bueno, de aquí yo mando. Efectivamente. Bueno, outro resultado da Mariña tamén na mesma liña, porque por esa cidade, a cidade de Foz, donde o seu alcalde todo indica que está chamado a ter tamén un protagonismo especial no seu partido, na súa formación, no Partido Popular. Bueno, ganou con solvencia, con moita solvencia, as eleccións, co 48,5% dos votos. Esta é unha tónica que se vai implantando en toda a Mariña. Logo visitaremos tamén outros, pero vedes tamén que o alcalde de Foz tamén ten algo que decir, unha voz autorizada, que se o é, seguro, no Partido Popular. Pablo. Sí, probablemente. Estaba vendo aquí os datos do PSOE nese concello e baixa un 6%, o PP sube un poquinho máis dun 3%. É certo que, aparte, acompaña o feito de ser alcalde, pois sempre lle dá un plus de visibilidade mediática e de repercusión cos seus veciños. É unha persoa nova, é unha persoa que soubo sacar adiante grandes temas para o concello a partir do diálogo. É unha figura... Gobernando en minoría. Exacto, gobernando en minoría, é unha figura, digamos, emerxente, probablemente no Partido Popular a nivel provincial, e coincido contigo, Paco. Sí, vamos, eu no mismo sentido, vamos, me pronuncio unha persoa nova, eu creo que con un talante bastante dialogante e que, bueno, pois eso, leva xa un tempo gobernando en minoría e, bueno, facendo o esfuerzo que, ao mellor, outros, noutros ámbitos, como a nivel estatal, pois non foron capaces de facer, de dialogar, de sentarse, de falar e de chegar a acordos para non ter aí a un país como estamos empantanado desde fai un ano. Sí, a mí eu penso que a xente o percibe, quero dicir, que a xente dos concellos sabe cando hai alguén que está esforzándose por dialogar, esforzándose por sacar adiante algo, eu penso que eso que valoran positivamente, e no caso de Foz pode ser precisamente un refrendo a esa cuestión. Era un alcalde que ao principio a min daba a impresión de que empezou dun xeito titubeante, sin embargo, a medida que lle foi collendo tino posto, vaise consolidando, chegou a acordos coa Diputación, que é de outro color político, efectivamente pode ser un político de novo cuño, pode ter o seu posto no partido. Donde posiblemente o Partido Popular teña que facer unha reflexión de cara, insisto, observando os resultados do día de hoxe, é en Viveiro. Viveiro non dá despuntado máis aló, porque digo isto porque a suma do PSDG, de En Marea e do Bloque Nacionalista Galego, bueno, pois superaría en número en porcentaxe e en número de votos tamén o resultado acadado polo Partido Popular. Dificultades ten este partido na cidade de Mariñán? Sí, pero é o que estábamos comentando antes, o alcalde ten o seu tirón. Estas formacións políticas levan anos gobernando o Concello de Viveiro, e iso tradúcese en que sexan
probablemente máis coñecidas pola xente, teñan a confianza neles e despois nas citas electorales vaise traducindo, non? Sí, Pablo. Decías, no caso de Viveiro, os resultados do BNG, que tamén creo que é un elemento a analizar no caso de Viveiro, onde a situación do BNG é a que é, nesta cita tampouco hai moita diferencia, pasan de ter un 10,8 no ano 2012 a un 7,16 actualmente. Pero aparece aí en Marea con 1.513, de feito, un dos candidatos, bueno, o que fora socio de goberno de Mario Loureiro, Bernardo Fraga, que polo que se ve tamén parece que ten bastante tirón e bastante pegada, porque xa digo, en Marea irrumpe aí con 1.513 votos, o BNG non perde moitos, pero bueno... 250, non? Mais ou menos. Mais ou menos. Un dos concellos mimados polo Partido Socialista, dende a propia Deputación, mesmo con campo de fútbol con nome de expresidente, é o Concello da Fonsagrada. Sin embargo, o Partido Popular supera con amplitude o Partido Socialista. Ben é verdade tamén que a suma das forzas políticas de esquerda superaría tamén a do Partido Popular. Algo habitual, normal, vedelo con... Sí, o que ocorreu no caso de Fonsagrada, no ano 2012 había 17 votos de diferencia entre PP e PSOE, é certo que gañaba PP, pero agora esa diferencia faise máis ampla. Pero, bueno, o que comentábamos antes, o efecto do candidato nunhas eleccións municipais é clave, e neste caso, pois... O efecto do candidato e o traballo que faga, descoñezo o traballo que se fixe na Fonsagrada, o traballo que se involucre pois aos militantes de cada formación política, que eso tamén probablemente teña a súa influencia. Algúna lectura facedes dos resultados na Pontenova, donde é alcalde o presidente da Diputación, Darío Campos? Bueno, 49% de votos para o PP, 35% para o PSDG-PSOE. Non é perfecta na súa terra. Que estaremos preguntando toda a semana, que dice, parece que no seu municipio obtiveron 14% menos que a formación popular, non? Pero eso pasou en outras citas electorais. En outras citas electorais, quero dicir, e pasou en outros municipios. Ocurreseme sacar así a palestra en Palas de Rei. En Palas de Rei toda a vida con José Blanco. Quero dicir, en Pontevedra, por poñer outro exemplo, en Pontevedra cidade, o sea, por dar así un pouquiño unha nota de color de cada un deles. Entonces, bueno, pois aí está o dato ese de Pontenova, sí. Hai outro dato de outro concello chamativo, porque moi ao seu pesar o ex-militante do Partido Socialista, alcalde de Becerra, Manolo Martínez, no Partido Socialista tan só acadou o 19-29% dos votos, o Partido Popular o 57-69% nese concello. Notase, pregunto eu, e iso que anunciou Manolo Martínez que iba a votar o Partido Socialista. Por que fixo campaña? Sí. Porque a mí de Cerrea queda menos, se pregunto. Houve algún acto electoral do Partido Socialista en Becerra? Inde así a cada Porque en algunha cita electoral recente non houve ningún. Houbera un que protestara, se non lembro mal, que protestara Manuel Martínez porque non estaba avisado de que se ia celebrar un acto do PSDG en Becerra. Tamén é o que estamos falando, depende do que se involucren os alcaldes de turno, os concelleiros, a militancia... Igual lle botou unha man ao Partido Popular, vendo o resultado que vemos aí, se o comparamos co do 2012. Ali o Carón, estás no Gais por medio, pero en Pedrafita do Cebreiro, o PSDG-PSOE obtivo o 50%. Por exemplo, quero dicir que aí o alcalde sí que foi un alcalde que puntualmente durante un ano deixou as filas socialistas e despois, unha vez que quedou libre de cargos, pois retornou a elas, non? Por exemplo, bueno, pois aí supoño que tamén é o que estamos a falar, o que se involucren, non? Os alcaldes na campaña electoral. Monforte tamén é a segunda cidade da provincia onde o Partido Popular acada resultados excelentes, casi o 50%, e o PSDG, segunda forza política, o 20%, sigue en Marea, 17%, e o Bloque Nacionalista Galego con 6 e pico %. É perfectamente claro, está delimitado, e ademais hai coincidencia en prácticamente todo o que estamos a comentar, casi acaba sendo unha orde de cores
básica, non? O sea, que non mudan prácticamente en nada. Por lo tanto, digamos que uniforme, podemos decir, que non vai... Non, Monforte é un caso de alternancia nas eleccións municipais, en cambio, cando son as citas autonómicas ou xerais, pois o Partido Popular adoita ser a formación máis votada. Sí, mas no caso de Monforte temos a circunstancia de que nas anteriores autonómicas, nas do 12, gobernaba o BNG e agora é o PSOE. Por exemplo, o BNG teña 1.200 votos e agora ten prácticamente a metade. Quero dicir, o que falamos, cando falamos da visibilidade que dá un goberno municipal e da incidencia que pode ter no voto, eu penso que este pode ser un exemplo desa... E cando era un alcalde símbolo dentro do BNG, formación, Severino. Sí. Bueno, tamén ese resultado se pode ver un pouco, ao mellor tamén son reflexo do desgaste, non? De que eses alcaldes leven X anos no goberno e que ao mellor ao final pagan tamén un pouco de desgaste pois, en citas electorais como esta, pero bueno, eso, eu creo que hai alternancia en casi todo e que o que pasa nas municipales, o que pasa nas autonómicas e nas estatais, en moitos sitios pois, é ao revés, o sea, dase a volta o partido político e a cor política e non ten nada que ver unha cousa coa outra. Estamos a piques de rematar este tempo de análise electoral, repasando así algún concello. Obviamente, en Vilalba repítese unha vez máis esa uniformidade da cor azul do Partido Popular, porque aí volve a arrasar, como prácticamente fixo sempre, non? O sea, non hai sorpresa, non? Sin embargo, baixan votos polo que estou vendo. En porcentaxe sube un pouco porque baixa a participación. Cento e poucos votos, sí, non? Pero sí baixa en número de votos neste caso. Sí, porque hai que ter en conta que dentro de que se daba por feito, bueno, a provincia de Lugo perde un escano nesta cita electoral, dábase por feito que ese escano quen o ia pagar era o Partido Popular. O Partido Popular, como comentaba a súa presidenta provincial, obtivo 20.000 votos máis que si se xuntan as outras tres formacións políticas, pero tamén hai que ter en conta que nesta cita electoral medrou a participación e o Partido Popular perdeu uns 2.500 votos a nivel provincial, non con respecto á cita de 2012. Bueno, pois, señoras e señores, estamos a piques de despedir este tempo especial aquí en Telelugo en directo. Comezamos ás 10 da noite. Comentarles que a esta hora son as 11:34 minutos, non está o 100% escrutado a nivel galego, 99,37%. Con eses resultados, Partido Popular, maioría absoluta, aparece aí na gráfica, efectivamente, 41 deputados. En Marea, segunda forza política, con 14 diputados, Partido Socialista, terceira forza, con igualmente 14 diputados, algúns votos menos que a propia En Marea, e o bloque, nacionalista galego con 6 deputados. Tiña na anterior legislatura 7. Voulles pedir aos nosos convidados, Arsenio Coto, Carmen Cruzado e Pablo Vázquez Sande, que nos den unha última pincelada do que aconteceu e do que pode acontecer, si pode haber ou non trascendencia, xunto con algún os datos que nos apuntaba anteriormente Arsenio Coto do País Vasco, si isto pode influir tamén no desbloqueo da política española. Pero primeiro o análise galego. Arsenio. Pois eu penso que comentaba cando comezou Pablo, non houbo, a noticia que non houbo noticia, é dicir, confirmouse que Feijóo revalidaba a maioría absoluta, as enquisas atinaron que algunhas delas que podería haber un sorpaso, non en número de escanos, pero sí en 6.000, 7.000 votos máis a favor de Marea sobre o PSOE, e sobre todo tamén eso que comentaba eu antes do efecto de Pontón, que soubo termar do BNG, só baixou un escano cando as enquisas eran terroríficas. Carmen Cruzado. Bueno, pois nada, Feijóo é un peso ao alza dentro do Partido Popular, xa o que usando nos últimos anos, e eu creo que esta terceira maioría absoluta, bueno, pois así o vai a revalidar. Eu creo tamén que a debacle do Partido Socialista non foi tanta como se agardaba inicialmente, que foi o mesmo que pasou nas pasadas eleccións estatais. O BNG mantivo moi ben o tipo, e Marea está aí con 14 deputados, e veremos o que pasa a partires de mañá, porque todas as miradas estaban postas no día de hoxe, tanto en Galicia
Galicia como no País Vasco. Os resultados están aí e veremos que o que pasa. Non sei se xa algún se pronunciou ao longo desta noite e deron a coñecer algo do que pode pasar a partir de mañá, pero me imagino que estes resultados haberá que telos en conta. Aquí hai unha cuestión que está clara, que a terceira maioría absoluta consecutiva, que é algo moi reseñable, máis neste contexto de fragmentación que hai agora mesmo, e onde hai máis número de partidos dos que había hai 10, 15 anos, entón é máis difícil conseguir esa maioría absoluta, pero non só iso, senón que incluso se aumenta a porcentaxe de votos. Vemos que o PPDG subiu en torno a un 2% con respecto aos resultados do ano 2012. Entón, está claro, eu coincido coa análise de Arsenio, hai dous gañadores, Feijóo e Ana Pontón, dous perdedores, Leiceaga e Ciudadanos, que non cumpriu as súas expectativas. Estamos nos olvidando moito deles nesta análise, pero o planteamento de Ciudadanos era: nós non queremos gañar, simplemente queremos estar no Parlamento para condicionar o goberno de Feijóo. E precisamente o mellor, o feito de presentarse a unhas eleccións xa dándose por perdedores, pois tampouco incentivou a que moita xente os seguise. Ciudadanos vai a desaparecer, eu creo que vai a desaparecer, o sea, vai a ser absorbido polo Partido Popular, o sea, aí está, quero dicir, e coas súas actitudes e coas súas posturas a nivel estatal e tamén aquí, o sea, eu creo que é unha forza que, bueno, pois que ten os días contados desde o meu punto de vista. É que as empresas de sondaxe respiran, que as empresas de sondaxe respiran, despois de todos os palos que llevamos dado nos últimos comicios desde hai xa anos, pois parece que desta vez en Galicia, como decía ao principio, é moi difícil saber o que pensamos, pois esta vez parece que deron co... E outra cousa que noticia é que nos venderon durante todo o día e durante as últimas jornadas que ás 9:30 da noite íbamos a saber perfectamente e que iba a estar o escrutinio cerrado ao 100% e aínda estamos con datos das 23:33 con 99,47% escrutados, o sea que aí tamén fallou un pouquiño. Bueno, sí. Fallou un pouco, Moi ben, estamos a piques de rematar, como digo, pero creo que temos convidado nunos segundos que tamén llevamos a solicitar a súa valoración. Estamos a falar de don Luís Álvarez. Don Luís Álvarez, escoítame, boa noite. Sí, hola, moi boa noite. Moi boa noite, don Luís Álvarez, representante do Partido Socialista na provincia de Lugo. Cal é a valoración que fai dos resultados acadados por esta formación? Bueno, a valoración é unha valoración triste, é dicir, non podemos estar satisfeitos con este resultado que obtivemos porque non se corresponde coas expectativas que tiñamos depositadas no noso programa, no noso proxecto para Galicia, e, por tanto, os resultados son malos, sin paliativos, hai que decirlo así con claridade. A partir de agora o que tocará será analizar con calma, sosegadamente, que foi o que fallou para que a nosa mensaxe non chegase á comunidade autónoma, en concreto a provincia de Lugo, que eu sigo mantendo que foi unha provincia maltratada durante estes últimos 8 anos. Don Luís Álvarez, permítame, como, digamos, premio de consolación, o sorpaso na provincia de Lugo non foi tal. Eso, digamos, que pode ser unha lectura, fan algunha lectura en positivo a ese respecto? Bueno, eu penso que aquí non se trata de localismos ni de mirar se unha provincia foi mellor que outra, que é certo que o resultado é ese, pero bueno, eu o que considero é que, en primeiro lugar, non se produciu o sorpaso a nivel da comunidade autónoma, tal e como se vaticinaba, xa desde o principio da campaña, máxime no principio desta noite electoral, quedamos co igual número de diputados, Marea e o Partido Socialista, e, polo tanto, non hai sorpaso. Eu entendo que, aínda que xa lle dixen antes que eu fago unha valoración pobre dos resultados que obtivemos, mala, penso que a valoración das expectativas de Marea é moito peor. E a mí non me consuela, que quede claro que non me consuela o feito de que outro non cumpra as súas expectativas menos que a nós, que me sirva a min de satisfacción. Pero, bueno, quero dicir que eles iban a por unha segunda forza, en algún momento dixeron que iban a ser casi maioría absoluta e eso, bueno, demostrouse que non foi así. Don Luís Álvarez, xa para rematar, non lle molestamos máis, ten algunha noticia de algunha reacción que houbera dende Ferraz? Perdón, non, de momento absolutamente ninguna, ademais, en todo caso, se trata dunhas eleccións autonómicas, primeiro terá que
tomar as medidas e facer o análisis oportuno ás comisión xestora que é nomeada neste momento, e despois Ferraz fará o que teña que facer, pero, insisto, nesa orde, a comisión xestora me imagino que se reunirá da forma máis rápida posible para analizar os resultados e propoñer as medidas que sexa necesario adoptar, sin que eso signifique que o avance ningún tipo de medidas nin de reaccións. Don Luis Álvarez, moitísimas gracias por atender a Telelugo. Moitas gracias a vostedes, moi boa noite. Boa noite. Alguna valoración breve? Lo que acaba de comentar, eu preguntaríame si o PP consigue 37 en vez de 41 deputados, quen sería o próximo presidente da Xunta? Villares ou Leiceaga? Entón, ao mellor sí que habería sorpaso. Está claro que así. E son dous nomes dos que habrá que estar pendientes, Bueno, porque... Non hai, evidentemente, non hai na traducción de escanos, son os mesmos, pero si hai unha referencia de 6.000, 7.000 votos a maiores en favor de Marea sobre o PSDG-PSOE. E digo que son dous nomes dos que habrá que estar pendientes, Leiceaga por unha parte e Villares por outra, porque os dous igual se vían como presidentes da Xunta nese outro goberno. Aquí parecía que había dúas opcións, Partido Popular e outro goberno. Non sabemos cal iba a ser o presidente de aí, queremos saber se van a continuar e van a estar aí na oposición, tanto Luis Villares como Fernández Leiceaga. Digo eu, por facer a pregunta, porque igual eu de repente me presento con unha serie de expectativas para ser presidente de todos os galegos e de repente non as consigo, igual penso en volver ao meu antigo posto de traballo, o sea, volver a coller a toga e deixar isto aí como está, o sea, son preguntas que igual nos deberían contestar tanto desde o PSOE como desde Marea, que creo que son os únicos que non estiveron hoxe aquí, non? Efectivamente, tentamos de que así acontecera, pero bueno, tuveron que atender a outros temas, non? Pois en Marea ten xente suficiente como para poder atender a Telelugo, digo. Claro. No, estiveron, naturalmente. Luis Villares estivo cunha ampla entrevista que aquí fixemos, estuvo no debate tamén, xa digo, xa todos os partidos atenderon a Telelugo. Eu non dubido que Luis Villares vaya a seguir, non o dubido. De Leiceaga xa non sei se dependerá del, como de como amañe o partido. Non ten cargo orgánico no de como amañe o PSDG-PSOE a súa casa. En todo caso, é o que comentaba antes, Carmen, agora empeza unha nova batalla, temos un presidente que vai seguir sendo presidente, e é unha batalla por liderar a oposición, por capitalizar ese espazo de oposición onde vai haber unha voz que vai a sobresalir pola dos demais, entón aí empeza esa seguinte loita. En relación á chamada de Luis Álvarez, para mí hai un aspecto moi positivo, que polo menos hai autocrítica. Moitas veces os partidos políticos néganse a asumir o componente negativo dos resultados, e polo menos neste caso, aínda que foi unha derrota considerable, é difícil non... Pero moitas veces non fan, para min hai que recoñecer o esforzo de que faga autocrítica un político diante destes resultados. E é importante que alguén dé a cara despois de ver ese resultado, que estamos falando de que en Marea obtén 14 deputados, que é un resultado fantástico que seguro que non cumple coas expectativas que se fixeran ao principio, pero que tamén alguén debería estar valorando os resultados en todos os medios de comunicación. Sinto ser así de sincera e de crítica, pero todos pasaron por aquí e votamos de menos a alguén de Marea para que nos diga que é o que vai a pasar a partir de agora. Supoño que nos próximos tempos haberá eso, precisamente tempo para analizar moito máis despacio, moito máis tranquilamente. Rematamos con ese resultado. O Partido Popular de novo acadou a maioría absoluta para gobernar os vindeiros 4 anos Galicia. Aí está o gráfico que estamos a ver, empate a número de diputados, non así en votos, en Marea e do Partido Socialista, e consolidación con tan só a perda dun diputado do Bloque Nacionalista Galego. Arsenio Coto, xornalista de El Progreso, Carmen Cruzado, directora de Faro Norte Comunicación na Mariña Luguesa, e Pablo Vázquez Sande, tamén xornalista e profesor de comunicación na USC no campus de Lugo. De verdade que moitísimas gracias por estar aquí en Telelugo nesta xornada, traballando tamén. Grazas a vos polo convite, Paco. E a vostedes, señoras e señores, nada máis, moitísimas gracias tamén por estar aí escoitándonos, por estar aí vendo, contemplando, participando de alguna maneira con esa compañía que tentamos de facerlles desde aquí, dende Telelugo. O vindeiro xoves comezará a serie de tertulias de novo, tertulias que tentamos que sexan serenas, tranquilas, analíticas, e aquí estarán 3 tertulianos tamén, de seguro, para falar
con moita calma dos resultados da xornada de hoxe. Nada máis, moi boa noite.